Boa tarde. Parabéns a todos os que, a pesar das horas, vou intentar seguir as recomendacións do presidente, que me indicou que fora xusto no tempo, que levamos un día apurado. Era mellor ter empezado ás 10, non ás 10:15, esperando polo PP, que non chegou a tempo, pero en todo caso vamos a ir apuradamente. Traemos hoxe aquí unha moción con vontade bastante constructiva que agardamos poida ser aprobada co voto a favor de todos os grupos. Creemos que o tema merece e que é posible facer algúns avances positivos nesta cuestión. O que plantexamos é unha realidade que nos vemos dende un punto de vista máis aló da legislación existente. O outro día, no pasado pleno, na interpelación feita ao conselleiro, expuxemos algunhas cuestións que creo que son convintes lembrar. En primeiro lugar, queríamos destacamos o valor potencial do deporte. Potencial no sentido de ser un elemento fundamental de socialización e de ser un aspecto vital que ten un valor formativo moi alto. Probablemente despois da familia e da escola sexa o terceiro lugar máis importante en socialización e na aprendizaxe de valores colaborativos e probablemente de algúns valores persoais que son importantes e que poderíamos utilizar para, a través do deporte, desenvolvelos. Existe tamén un valor de convivencia interxeneracional que non é desdeñable. Sen embargo, neste contexto, todos os desenvolvementos que ten o deporte en sí, federado ou non federado, na competición, existen ámbitos ou contextos nos que se desenvolve algún tipo de violencia. É unha violencia que moitas veces non atopamos de maneira directa porque está certamente camuflada e axúdase para camuflarse dunha certa tolerancia social que todos sin culpabilidade de ninguén, todos individualmente e colectivamente aceptamos de alguna maneira por non ser moitas veces conscientes do que ocorre. Baste dar algún dato. Galicia é a terceira comunidade autónoma en número de encontros deportivos sancionados ou con incidencias, segundo a Comisión Antiviolencia de España. A realidade é que está aí. Non se trata de sinalar que estamos ante un problema que invalide toda a actividade deportiva, sino da existencia de moitos problemas que por darlos como habituais ou como máis frecuentes do existente, ou incluso moitas veces que se justifican como que son parte do deporte e que se minusvalora a súa repercusión, non somos capaces de ver con toda a capacidade. Un recente informe da UNESCO apuntaba a que esta realidade é evidente e que se dá moitas veces nos deportes máis masificados, tamén o cuestionamento de número, e sobre todo en deporte de aficionados. Tamén queremos destacar a importancia que se dá no deporte de base, sobre todo incluso o que pode demostrar moitas veces a non intencionalidade inicial desas conductas agresivas ou non edificantes e que se dá moitas veces incluso en pais e nais. Nos diferenciamos tres tipos de violencia: intergrupal, entre que se dá entre afición, sobre todo, que é moi propia do deporte masificado e que está de maneira sucinta aproximadamente ben regulamentada. O único que nos creemos é que se cadra non está tan exixida en termos das sancións que se aplican e, ao darse únicamente ao alto nivel, en clubs e equipas que teñen máis potencial, sobre todo económico, que son ao final o fundamento das sancións, son pouco eficientes e non contribúen a mudar a situación. Pero en todo caso creemos que os elementos principais están na violencia que se produce en termos de xénero e de racismo, a discriminación, a falta aos principios de igualdade. O deporte está moi masculinizado, aínda que existiron nestes últimos tempos moitos avances e é importante destacalos, pero tamén existe un racismo, moitas veces o que os científicos sociais chaman o racismo simbólico, aquel que non o é, pero ao final adopta conductas de que sí o é. E, polo tanto, debemos de ter atención a isto. Existe un marco normativo e o marco normativo é necesario, pero neste caso creemos que é insuficiente. Existen regulamentos sancionadores que son necesarios, pero son insuficientes. E, ademais, no caso específico de Galicia existen organismos excesivamente discretos. Por exemplo, a Comisión Galega de Control da Violencia, da que non se coñece un funcionamento real e da que non se coñece probablemente nin a súa composición. As sancións son, por tanto, un círculo vicioso, só se dan nun moi reducido número de casos e ali onde se dan,
ou nas situacións nas que se dan non contribúen a modificar a conducta ou non contribúen a aprender conductas novas. Por lo tanto, non están sendo eficientes. Si destacamos a necesidade de aspectos formativos. A necesidade de aspectos formativos sobre o deporte é importante non só no deporte de base, que por suposto, sino tamén incluso no deporte aficionado e, por que non decirlo tamén, no deporte de alto rendemento, onde tamén sigue sendo necesario formar e educar, non só polo valor propio das accións, sino polo valor exemplarizante que estas teñen sobre a xente, ou especialmente nenos e nenas, que siguen ese tipo de deporte. Nos creemos que falta formación ante a violencia no deporte e falta capacidade de afrontar no punto de vista pedagóxico. Creemos que este é o punto onde máis hai que afondar. Por lo tanto, en resume, existe unha legislación pensada sobre todo para o deporte máis visible e nós creemos que é necesario profundizar en todos os eidos deportivos e aproveitar o traballo e a potencialidade que ten para mellorar o aspecto pedagóxico e trasladalo ao deporte de base, ao deporte de aficionados. Por lo tanto, traemos aquí esta moción con unha serie de propostas. En primeiro lugar, datos. Sen datos é imposible mellorar e existen poucos datos no que respecta a Galicia. O que non se mide non se pode mellorar e nós pretendemos a necesidade de medir a situación. Cantos encontros deportivos teñen sido sancionados, quen é e que labor fan as persoas que están con esa obriga de controlar eses escenarios, cales son as situacións que se están dando, que se está a facer, que podemos mellorar. En realidade, a capacidade de saber a realidade do que ocurre, porque o número de datos que temos é moi pequeno. A maior parte, a inmensa maior parte das situacións que conteñen conductas violentas, léase entre grupos, léase que atentan contra a igualdade de xénero, léase que atentan contra a igualdade entre persoas, independentemente de cuestións como a raza, a maior parte delas, a inmensa maior parte, non se denuncian e, polo tanto, non quedan registradas. E, polo tanto, nos impide facer un análisis real. Nos creemos que é importante ter datos, tamén para saber se somos capaces de ter datos de maneira correcta. Con eses datos plantexamos a incorporación de expertos, que sí xa o recolle a lei, pero que está sendo insuficiente porque é probable que non se este facendo ou non se este facendo de maneira eficiente. Por lo tanto, nos plantexamos a incorporación real de coñecedores do ámbito, de técnicos que profundicen neste sentido. Plantexamos, ademais, a necesidade de diferenciar. A necesidade de diferenciar porque existen polo menos dous grandes ámbitos no deporte, o deporte de adultos e o deporte de base. É certo que no deporte de adultos a sanción ten un carácter importante, como decíamos, é necesaria, pero non debe ser a pedra angular da legislación, non debe ser a pedra angular de funcionamento. As sancións corrixen, pero non ensinan. Cando desaparecen as sancións, volve o comportamento anterior e nós necesitamos ensinar e formarnos uns aos outros na necesidade do respeto absoluto e, como decía, especialmente un eido do deporte que ten tanta repercusión. E necesitamos, además desas sancións neste deporte, normalmente no adulto, fundamentar a educación no deporte de base, en rapaces e rapazas. É imprescindible. Nunca nos vai sobrar formación, nunca. E, polo tanto, nós no que pretendemos afondar é na necesidade de trasladar ao traballo real e aplicado non unha lei que quede guardada e que se aplique de maneira únicamente sancionadora, sino desenvolver de verdade políticas formativas e educativas que utilicen o deporte para transmitir a educación en valores que creemos que é posible e que a través do deporte está máis que demostrado que é moi posible. Por lo tanto, queremos diferenciar esas dúas condutas aplicadas fundamentalmente en función da idade que é onde máis podemos traballar. E, polo tanto, para ser capaces de facer eso, necesitamos que as persoas que están dentro do eido deportivo sean capaces de facelo. E, por tanto, plantexamos a necesidade de ampliar a formación. A formación de técnicos, a formación de xogadores non inclúe agora mesmo como unha realidade a ensinanza sobre igualdade, sobre tolerancia, sobre aspectos que moitas veces damos por sentados na nosa sociedade e damos por sentados que os ensina outro. E sí, claro que a familia debe de ser un lugar fundamental para esa ensinanza, a casa das persoas debe ser, como tamén o debe ser a escola, pero non nos sobra facelo a través do deporte, que como apuntábamos, é un dos elementos de socialización máis importantes dos nosos rapaces e rapazas. Por lo tanto, a formación é ese camiño da mellora. E, por último, plantexamos, eso sí, que en algunha medida exista a posibilidade de incorporar algúns recursos. Non plantexamos nada enorme nin desproporcionado, pero sí que contribuamos a que as federacións, os clubes, que ao final son os que artellan o 99% da actividade deportiva, concellos, clubes e federacións, sexan quen
de organizar e fomentar todos estes valores, pero teñan algún apoio de recursos para facelo, porque son probablemente neste sentido os organismos que máis fan con menos recursos e, polo tanto, plantexamos esta posibilidade en cuestións simples como a incorporación de valores e do coñecemento da labor que se fan en educar a través das axudas que se propoñan para os clubes, para as federacións, que se inclúan, polo tanto, estes conceptos. Creemos que estes elementos son importantes e que son propositivos e, polo tanto, estamos convencidos de que todos vamos a propoñer e a facer as aportacións no sentido positivo da cuestión. Como estou convencido, e xa na anterior interpelación o conselleiro así o amosou, de que a intención vai polo mesmo camiño, agardo xamos capaces de chegar ao mesmo final que todos compartimos. Moitas gracias. Gracias, señor Torrado. Grupo Parlamentario de